O goberno central pretende implantar unhas medidas coas que limitar a descarga de atún nos días de choiva e vento forte. O sector reclama unha moratoria para adaptarse a esta nova norma. Hai unhas semanas coñecíase que o goberno quere implantar unhas novas medidas na descarga do atún para mellorar as condicións higiénico-sanitarias da estiva e do transporte do peixe. Esta norma é un requerimento da Unión Europea e a patronal Anfaco Cecopesca, a que o sector xa presentou unha moratoria. Nos mantuvemos este día, antonte, unha reunión con unha das empresas que nos explicou máis ou menos a problemática que se podía suscitar. Parece ser que se pretende que o atún sea tratado como produto alimentario nunha serie de condicións que se poden mellorar. Eso, en principio, polo que comentaron as empresas, bueno, pues, todo ese tipo de protocolos se poden poñer en marcha, pero bueno, iban a pedir efectivamente unha demora, unha moratoria, non, para a súa aplicación en canto as empresas non se datan. Mentras tanto, evidentemente, pois se sigue un pouco descargando, digamos, o atún da maneira que se ve descargando sempre, sin maior problema, e a espera do que determinen, evidentemente, pois os responsables destas directrices, non? Que sinala que, ademais de afectar a actividade da estiva, tamén se verían prexudicados outros segmentos como o transporte. Si se poñen restriccións moi duras e non se adaptan, non se lle dá tempo a adaptarse, por exemplo, falamos do transporte, non, de camións frigoríficos con aquelas temperaturas, con aquelas características, eso evidentemente haberá que dar un tempo. Se iso non se dá, pois corre o risco de quedar bloqueada a descarga do atún nos portos, tanto de Ribeira como de Pobra, non? E, bueno, agardemos que co sentido común que eso que non pase, como é lógico. Unha das medidas que máis chama a atención é a de evitar as descargas con chuvia e os días nos que o vento sexa forte, algo que semella que non afectará de forma directa a actividade. Foi un inverno duro como moitos, non? Os temas, por exemplo, os días que, por exemplo, chove, evidentemente, haberá días que sí, outros días, pois non se pode descargar o atún, co cal non corre peligro ningún porque queda almacenado dentro das cámaras frigoríficas dos barcos, non, nas bodegas. E se non se descarga un día, descargarase outro. E, de feito, tamén comentaban ali que iso non tiña por que xenerar ningún tipo de problema, simplemente agardar a que haxa mellor tempo, descargalo en mellores condicións e nada máis. No caso de que non se adopte a moratoria, a CIG actuará na defensa dos intereses deste sector. Nos parecería unha locura que se chegara a ese extremo. Eu creo que, o acabo de dicir, ten que obrar o sentido común, porque aquí hai unha cuestión. Se se bloqueou un porto, non hai atún. Se non hai atún, non hai limpeza. Se non hai limpeza, a xente da fábrica tampouco traballa. Non teria sentido, sería unha cousa caótica. Desde logo. Polo momento, a medida xurídica que se está a desenvolver é a moratoria reclamada por algunhas das patronais. Pero se esta medida non chega a bo porto, a CIG apoiará os traballadores en accións futuras.